Plásticos, cristais, restos de aparellos e de cabos e incluso un cento de rodas. Son algúns dos elementos que ata esta mañá formaban parte dos fondos mariños do Grove. Nós vivimos do mar e para nós é moi importante ter todo limpo de plásticos e todos estes residuos que hai últimamente, cada vez hai máis. A ver, isto perjudica o medio, xa sobre todo, e o noso marisco tamén, porque nós andamos a cavar e eso, se está por riba e non nos sacamos, volvémoslo a enterrar, e iso queda aí hasta pasar un montón de anos, porque tardan un montón de anos en desfacerse, en desaparecer. 350 persoas, entre mariscadores de a pé e poliqueteiros, mobilizáronse nesta xornada de limpeza. Enmarcouse no proxecto Mar sen lixo, impulsado dende a Confraria de Pescadores San Martiño do Grove. Un proxecto que nos subvencionou a Consellería para retirar en 2 anualidades lixo mariño das praias, neste caso van a ser nas praias de Meloxo, no día de hoxe, Meloxo La Baxeira, e en Castrelo na Casa da Toxa. Na segunda anualidade quitaremos lixo nas playas de Porto de Lordelo. Para leválo adiante, o Pósito recibiu unha chega de 116.000 euros a través das axudas a proxectos colectivos financiados polo Fondo Europeo e Marítimo da Pesca. O obxectivo protexer e recuperar a biodiversidade e os ecosistemas mariños. O que buscamos con isto é un pouco dar visibilidade do lixo que se xunta, do lixo que botamos ao mar e do lixo que se pode sacar e o importante que son facer estas limpezas. Dentro do proxecto temos unha serie de accións que son de divulgación, un pouco para concienciar. Vamos a facer unha guía de boas prácticas, temos cartelería, queremos facer un vídeo para un pouco dar a ver o traballo que están facendo estas homes e estas mulleres, e tampouco concienciar un pouco que o mar non é un basurero. Esta é a primeira xornada neste proxecto, pero non é a primeira vez que os profesionais do mar do Grove asumen tarefas de limpeza, algo que incluso se converteu nun labor do seu día a día. A xente do mar, eu penso que todo o mundo estamos concienciados de que temos que eliminar todo isto. Cando vamos incluso a mariscar, encontramos por zapatillas, plásticos e todos estes residuos, tamén xa os traemos para terra. Dende a Confraría non desbotan estender estas accións de limpeza ao colectivo de marisqueo a frote, implicando a todo o sector no coidado e recuperación do seu medio de vida.